durante todo o ano estivemos organizando diferentes cenas no Salón da Sociedade para animar un poquinho a xente, a dar un pouco uso fora do habitual que se estaba facendo hasta a hora da sociedade. A organización desta cena foi en vistas a que a xente xove se animara tamén a ela, por iso tamén houve a contratación dun DJ, unha cena un poquinho máis amplia incluindo algunha copiña, para ver se así animábamos un poquinho a xuventude a que empezase outra vez a revivarse aquí na sociedade. Bueno, o menú é un menú variado, vai a ter empanada, pinchos e cousa variada, vai a ter un marisco, vai a ter unha carne, viño barra libre despois, con copas para que a xente o pase ben e tal, e despois un pinchadiscos para poñer música durante, 4 horas máis ou menos, ou 4 horas e media, ou hasta que a xente lle apetezca estar aquí bailando, non hai unha hora de cerre. Simplemente para atraer non sempre bailes de orquesta, non só pensando nunha xente que só lle gusta a orquesta, senón para atraer a xente xa dunha edad que aínda recorda bailar na discoteca e facer un ambiente un pouco discotequero ou de guateque. Entón foi un pouco a idea que tuvemos para facer esta cea. Unha cena que está servida polo restaurante Chicolino, xa que, é un pouco que ten catering preparado como para este tipo de eventos grandes, xa que somos 100 e pico de persoas. Ao longo, ao acabar a cena, haberá un baile onde estará aberto para todo socio por unha disco móvil, e durante a noite haberá varios sorteos de ceas do restaurante Marico. Non é a primeira, que empezou no Entroido xa con cena, baile e baile de disfraces, e a xente, unha boa acollida, a xente pasou de maravilla, pasámoslo ben, hai un bo ambiente, a xente ven con ganas de bailar e divertirse, entón é unha boa acollida. Aparte, menú, cenas, o precio é moi asequible para a xente, porque hai que pensar que é unha orquesta ou un pinchadiscos con un menú sentado nun plato preparado por un restaurante está nos 30 euros, entón a xente ten boa acollida. De feito, hai 116 persoas hoxe aquí para a cena esta, e nas de carnavales anda tamén rondando as 100 persoas, que ben, cada vez máis, cada vez máis. Visto que cada vez funciona mellor, sí que temos pensado ampliar un pouquiño este tipo de eventos. Tanto aquí como mellor xa temos en mente outros nos terreos que temos alá en Ceilán.